Luisa Piñeiro saltou a palestra e quixo facelo onde todo comezou, no campo de fútbol do Buelo. A exalcaldesa de Moraña quixo comparecer para dar conta do seu calvario xudicial logo de que a Audiencia Provincial de Pontevedra a absolvese de todos os delitos sobre as irregularidades nas obras deste campo de fútbol. Todo o que se solicitou nese proxecto se fixo e está aí para ver no campo de fútbol do Buelo. Todo o que se fixo nese momento se pagou e todo o que se pagou se fixo. Defende que non se cometeu ningunha irregularidade ni ningunha ilegalidade. Indica que, malia todo, volvería a facelo. Eu firmei esa solicitud e a dirixín á Diputación Provincial de Pontevedra, que era a administración que iba pois a facerse cargo destas obras. O fixen alá polo ano 2012, 2013, e o seguiría facendo hoxe. Luisa Piñeiro quedou absolta logo de recorrer a decisión do xulgado do penal número 3 de Pontevedra de febreiro do ano pasado, que a condenaba a 2 anos de cadea e unha inhabilitación de 8 ao considerala cooperadora necesaria do delito de prevaricación e un delito de fraude. Sería un disparate que esta condena se mantivese cando non formei parte de ningún proceso de contratación, nin adxudicación, nin cargo de proxecto, nin orden de execución de obras, nin pago de obras, nin certificación da obra. En ningún momento formei parte dese procedimento. A tamén exdelegada da Xunta lamenta a cantidade de mentiras que tivo que soportar neste tempo, por unha banda dos grupos da oposición e pola outra da propia xustiza. Pude ver unha serie de mentiras de tal gravedad, un descoñecemento da lei, un descoñecemento do funcionamento da administración local, un descoñecemento das convocatorias de subvencións, que un despropósito que teñamos que sufrir destes xueces e xuezas e destes fiscais estas condenas tan graves que nos tocan a algúns vivir. A exalcaldesa fixo mención tamén ao expresidente da Deputación de Pontevedra, que por este caso terá que cumprir 7 anos de inhabilitación polo delito de prevaricación. Piñeiro quixo trasladarlle a Rafael Louzán unha mensaxe de apoio. Dende aquí, lle quero mandar un cariño e un abrazo e moitísima forza a Rafael Louzán e a Manolo Juanatei. E é dunha gran injusticia o que están vivindo todavía estas dúas personas. E engadiu Piñeiro que o que menos importou no seu momento foi marchar da política e o que máis lle doeu foi ter que vivir o procesamento xudicial do último ano. A súa extensa comparecencia rematou entre os aplausos dos veciños ali congregados.